Ser parte da familia de Deus é o privilexio máis grande que unha persoa pode ter. A Igrexa, máis que unha sociedade, podería compararse cunha gran familia formada por miles de membros unidos entre sí, por estar cada un deles unido a Deus. Grazas á Igrexa, nos nacemos a vida dos fillos de Deus. Grazas a ela, vivimos como irmáns e formamos unha gran familia, obedecendo a vontade de Deus. A Igrexa dos Franciscanos na Coruña forma dende os seus comezos unha gran familia na que todos se axudan entre sí e na que todos colaboran en todo. A Igrexa é a gran familia daqueles que saben cal é o verdadeiro camiño de salvación, Xesucristo. Por iso a Biblia di que un cristián sen unha igrexa onde asista é como un órgano sen un corpo, unha ovella sen rebaño ou un neno sen familia. Fray Valerio é o sacerdote encargado desta parroquia dende fai anos. Dende a súa chegada, este franciscano soubo gañarse o cariño de maiores e pequenos. Xunto a Fray Natalio forman un tándem perfecto. Xuntos loitan e colaboran para que a parroquia funcione sempre á perfección, contando, por suposto, coa axuda dos seus fegreses, quenes están dende o comezo ao pé do cañón. Nesta parroquia respírase vida e ganas de facer cousas, de crecer como persoas e de estar ante todo moi preto de Deus. Pero se algo non falta xamais na parroquia dos franciscanos de A Coruña é a solidariedade. Dúcias de proxectos e actividades lévanse a cabo cada día para axudar a quenes máis o necesitan. Unha solidariedade que non entende de idade, xa que nesta parroquia todos colaboran e todos contribúen a crear un mundo mellor aportando o seu graíño de area. Aos mozos convídaselles reiteradamente a accións solidarias e eles reaccionan e cumpren. Os mozos de todas as épocas sempre foron un motor áxil fronte á dor e ás inxustizas. Os xóvenes desta parroquia están implicados coas labores sociais, concienciados e con ganas de facer centos de cousas, de axudar aos demais e de botar unha man sempre que sexa posible. Hombre, hay de todo, ¿no? Pero bueno, pero este grupo de jóvenes que nosotros vemos aquí, estas misas de los domingos, pues es un estímulo, como decía antes, es un acicate para seguir creyendo en la juventud y apostando por ella, porque estos jóvenes son los que van a hacer la iglesia del mañana. Si no hay jóvenes y ahora ni niños que se bauticen y que celebren su fe y que vivan su fe el día de mañana, pues nuestra iglesia estará llena, pues estará vacía, más bien que llena, ¿no? Estará llena de personas, pero no personas de fe, ¿no? Y estos niños y estos jóvenes pues van viviendo su fe, van recibiendo los sacramentos y es una forma que los va a mantener vivos en ese espíritu de colaborar con la iglesia, de sentirse iglesia sobre todo, sentirse iglesia. Na parroquia dos franciscanos todos teñen o seu sitio, todos colaboran e entre todos forman unha gran familia da que, por suposto, se sinten orgullosos. Somos el grupo de jóvenes de la parroquia de franciscanos que a partir de los 16 años, que es cuando se realiza la confirmación, la iglesia, pues nuestra parroquia, intenta darnos como un itinerario para seguir creciendo dentro de la iglesia y que, bueno, podamos seguir formando familia dentro de la propia comunidad y seguir creciendo dentro de la fe y seguir formando oración. Todos los domingos, todos los que no somos catequistas, seguimos realizando grupo de formación y de oración para, bueno, Seguir creciendo dentro de la Iglesia y, sobre todo, formar algo muy importante, que es la comunidad, ya que la fe en un principio se forma dentro de las familias, que dentro de la propia comunidad creamos una gran familia donde se siga desarrollando y desenvolviendo la fe. También nosotros realizamos grupos de oración en las que nos formamos y también realizamos convivencias en las que intentamos crear, pues, familia unida. Precisamente estes mozos e todos os que forman esta parroquia son o futuro, un futuro que ven pisando forte, que loita por facilitar as cousas aos demais, por axudar a todos aqueles que o requiren e que viven ante todo moi preto de Cristo. This is my hymn, oh, this is my goodness. There's really no way to reach me. A bonanza económica trouxo consigo a autosuficiencia e a confianza nas institucións públicas. A crise económica está a traernos o redescubrimento da Igrexa e da familia. Cando fallou o estado do benestar, puidemos comprobar que a Igrexa e a familia seguen estando aí, e que, como case sempre, Deus escribe dereito con liñas torcidas. Maybe then honesty need not be feared as a friend or an enemy. A parroquia dos franciscanos destaca ante todo pola súa grande solidariedade. Actividades como Boa Noite ou o Café Solidario contribúen a facer desta unha parroquia 100% xenerosa. To reach me. O proxecto de Boa Noite xurdiu grazas aos xóvenes fai xa 3 anos. Estes que soñaban con estar cerca dos máis necesitados e axudarlles, o conseguiron grazas a esta idea que realizan cada venres e coa que acompañan levando café, caldo e diferentes alimentos a todas esas persoas que non teñen un fogar e que viven nas rúas das cidades coruñesas. Un proxecto innovador co que están encantados e que non fixo máis que unir aínda máis a estes xóvenes que deixaron de ser compañeiros para ser verdadeiros amigos. Bueno, pues la idea de Boa Noite, o más conocida como Chocolate, surge en el año 2010 a raíz de que vimos que había una carencia en la ciudad de gente que fuera directamente a donde se encontraba la gente que vivía en la calle. Ahí había muchas instituciones que sí, que los acogían, que podían ir allí a comer, pero no había nadie, o había muy poca gente que se acercara directamente a donde ellos dormían. Entonces nosotros, ante eso, decidimos salir a la calle. En noviembre del 2010, un grupo de unos 5 o 6 empezamos con la actividad. Luego, poco a poco, se fue uniendo gente y a día de hoy somos más de 20 o 30 personas que nos unimos aquí todos los viernes para salir a dar chocolate y más que nada conversación a la gente, a las personas que se encuentran viviendo en la calle de La Coruña. When it all comes down, recycling trivialities. We don't know which way. Pues os voy a contar un poco lo que hacemos cada viernes. Es una actividad que hacemos semanalmente. Solemos quedar en invierno aquí a las 9, por eso de que se hace de noche antes, entonces los mendigos van a los cajeros o a sus sitios donde suelen dormir bastante más temprano que en verano. Y quedamos aquí antes, una hora antes aproximadamente, para hacer el chocolate, la sopa. En verano hacemos bocadillos y en vez de chocolate llevamos zumo a veces. Y nos reunimos aquí todos, o sea, cuando ya está terminado, salimos, nos dividimos en normalmente tres o cuatro grupos. Unos van por el centro de la ciudad, otros por los Rosales, otros por Cuatro Caminos, para ir más o menos peinando toda lo que es La Coruña. Y una vez que nos encontramos con ellos, ya cantidad de ellos nos esperan, siempre pidiendo el chocolate o otros que prefieren sopa, que les encanta. Y entonces nada, estamos un rato hablando con ellos, lo que ellos más o menos quieran, según el día que tengan, pues bueno, como nosotros, a veces hablan más, a veces no hablan, a veces no quieren nada, a veces hacen los dormidos o a veces te tienen allí hora y media. Who cares in 100 years from now? Y desde aquí pues os animamos a todos los que estéis interesados a participar en esta actividad, que podría ser una idea genial que todas las parroquias de la ciudad lo tuvieran, porque esta actividad sería mucho más grande. Pero en el caso de que no sea así, haya gente que tenga interés en participar y que tenga la voluntad de venir aquí, que al fin y al cabo no hace falta más que termos y caldo y chocolate, que tiene las puertas abiertas, por supuesto, que los esperamos aquí cualquier viernes a las 9 y que van a ser recibidos como uno más. Cada domingo despois da misa, os membros desta parroquia se reúnen no que todos coñecen como Café Solidario. Este é un momento de xuntanza, divertimento, perfecto para compartir bos momentos e, o máis importante, para colaborar cunha boa causa, xa que todo o recadado se destina aos proxectos solidarios cos que traballa a parroquia dos franciscanos de A Coruña. Si de verdad buscamos una parroquia viva para nuestros hijos, los padres tenemos que involucrarnos y aportar. En nuestro caso, la idea nos la dieron los propios jóvenes, al buscar un espacio donde poder estar todos, y el grupo cada vez era más numeroso y crecía, entonces ideamos crear este espacio, esta cafetería en la que también pueden estar sin prisas, y este espacio lo llamamos Café Postmisa. Pues esta idea, como os comentaba ahora, surge al ver que iban a una cafetería, no cabían, unos quedaban fuera, otros no tenían acceso, luego nunca salen todos al mismo tiempo, unos más temprano, otros más tarde, y siempre alguien quedaba descolgado. Pues este dinero va destinado a obras de Cáritas de la parroquia, a la misión de Honduras del Padre Patricio, a COES, y también a la operación que hacen los viernes los chicos, la operación Café Calor. Alejandro é un dos xóvenes que dende fai uns anos viaxan a Marruecos coa parroquia para colaborar nun campo de traballo, unha experiencia enriquecedora e moi satisfactoria, na que ao longo de 20 días coñecen de primeira man a realidade do país africano e, ademais, colaboran botando unha man nas labores da misión. El proyecto de Marruecos, que hoy es un campo de trabajo todavía pequeño, surge de algo todavía más pequeño, que es que en un verano hace 4 años, tres jóvenes de esta parroquia nos fuimos a Tetuán a ver un poco las posibilidades que habría allí de hacer una colaboración mayor. La acogida que nos dieron fue tan buena y las posibilidades, sobre todo, para trabajar allí con personas con discapacidad, con niños, con ancianos, fue tan grande que pensamos que desde el apoyo que nos daba la parroquia para llevar a cabo una acción de cooperación, o más que cooperación, de colaboración, porque realmente el objetivo de Marruecos, al menos desde un enfoque franciscano de la colaboración o de la cooperación, es compartir. Somos dos países diferentes, dos culturas, dos religiones, y al final el resultado son 25 días de compartir, de aprender mucho de ellos, de enseñar algo. Allí hacemos sobre todo trabajo con niños, clases de español, clases de informática, pero también mucho contacto con la población, al menos así como entendemos los voluntarios que hemos ido durante estos años que se debe trabajar. O traballo destes xóvenes en Marruecos se centra principalmente con nenos, colaborando coas profesoras da guardería do Hospital Español, antigo recinto militar no Protectorado. Nesta guardería, os máis pequenos das barriadas máis pobres de Tetuán encontran o cariño e o regalo da ensinanza, unha labor que compaxinan coas clases de español que imparten en Mártil, un pobo cercano a Tetuán. Lo bueno de haber ido a Marruecos más de una vez es que ves como los que eran niños el primer año. Ahora ya están estudiando bachillerato, secundaria y se acuerdan de ti y además se acuerdan como algo muy positivo. Allí, por desgracia, pues es gente muy cerrada, una cultura muy cerrada porque se basa sobre todo en los colectivos con los que trabajamos, tiene un grado de pobreza bastante alto y eso hace que las mentalidades muchas veces sean bastante cerradas, bastante complicadas. A día de hoy, cada vez que vamos nos encontramos siempre con unos brazos abiertos, una respuesta muy positiva y, sinceramente, el contacto con la población es lo fundamental de nuestro campo de trabajo. En tempos tan difíciles, atopar mozos solidarios con este alto nivel de responsabilidade cívica e humana debe ser cualificado de exemplo para todos. Ademais de regalar o seu tempo aos demais, fano dende o agarimo e o compromiso. Mozos que dedican o seu tempo libre a actividades solidarias, voluntarios que traballan na sombra os fins de semana, chicos e chicas que pon en marcha proxectos de impacto inmediato na súa contorna. En definitiva, persoas que dedican o seu tempo, compromiso e ilusión a mellorar a nosa sociedade. Dende a parroquia axudan aos xóvenes a sacar adiante todas estas propostas e ademais lles dan o empuxe que necesitan para lograr todos os obxectivos e metas que se propoñen. Yo creo que lo único que yo aporto a esta parroquia es abrir las puertas. Un joven viene, quiere desarrollar un proyecto, nuestra tarea es ayudarle a desarrollar su inquietud y su proyecto. La parroquia como tal no puede dar la vocación a la gente ya la trae dentro de ellos. Y nosotros, con el compartir de cada día y el que unos ven lo que hacen otros, acaba que cada gente vaya encontrando su sitio. Os maiores tamén intentan contribuir cada semana coas causas solidarias desta parroquia franciscana, por exemplo, coa venta destas orixinais taus. A Cruz de Tau, tamén chamada Cruz de San Antonio, Cruz de Santa Tecla ou, por simplificación, Tau, é unha figura emblemática en forma de T e que habitualmente se representa cos extremos dos seus brazos ampliados. É un símbolo empregado pola orde franciscana como signo distintivo dos membros das súas diferentes organizacións. Bueno, una parroquia, aparte de ser viva, tamén es moi importante que sea creativa. En este caso, hemos ideado estas taus, son unos broches que se diseñan y también los vendemos y todo lo que se recauda pues va destinado a ayudar, igual que en el café posmisa, a Cáritas, a la operación ACOES y a Café. Esta idea surgió pues pensando siempre en la forma de poder recaudar más. El precio son 2 euros. Yo no las hago yo en casa, no se cobra el material, no se cobra el trabajo, es una forma de colaborar y todo lo que se recauda va íntegramente a cubrir estas necesidades. A oración é a respiración da alma, o vínculo íntimo co seu Creador e co seu Salvador. A oración é unha ponte que nos axuda a comunicarnos e a achegarnos a Deus, e é de gran importancia para lograr paz e armonía nas nosas vidas. A Biblia convídanos en moitas ocasións a orar. A oración debe ser parte da vida do cristián. Para una parroquia es fundamental que tanto los niños como los mayores practiquemos la oración. Por ejemplo, en todas las actividades que hagamos, tanto como vivencias como dentro de la parroquia, siempre tenemos nuestro momento para orar. También los mayores tienen grupos de oración en los que después se reúnen para cenar. A medida que te vas implicando en la parroquia, se va haciendo necesario una serie de necesidades, como es la formación y sobre todo la oración. Y hace un par de años, siguiendo el paso de nuestros hijos, que ya lo habían iniciado, comenzamos a organizar unas oraciones cena para padres, que son con carácter trimestral. Nos reunimos cada 3 meses y ha sido un éxito, es muy satisfactorio para nosotros, una experiencia muy positiva que ha logrado que el grupo se cohesione, pues tenemos ese momento de juntos de reflexión, de intimidad, en el que lo que logramos al final, que es nuestro objetivo principal, es que crezca nuestra comunidad. Na parroquia dos franciscanos, os máis novos teñen tamén o seu sitio e as súas actividades. Nosotros también queremos hacer cosas y ayudar en la parroquia lo que se pueda. Los niños tenemos un grupo de trabajo llamado Misión 5+2. En el Evangelio de San Juan cuenta que había 55.000 personas escuchando a Jesús. Y llegó la hora de comer y no querían irse. Jesús le dijo a sus discípulos que les dieran de comer, pero no tenían nada. Entonces apareció un niño que tenía 5 panes y 2 peces, y Jesús los multiplicó y dio de comer a los 5.000. Y por eso nosotros queremos poner en manos de Jesús a nuestros 5 panes y 2 peces para que Jesús siga haciendo milagros. Y una de nuestras misiones es rezar el rosario los domingos para que haya fe y unión en nuestras casas. Y también hay algunas personas que nos piden que recemos por ellas y también lo hacemos. Y también pues otra de nuestras misiones es relacionar la parroquia con los colegios en los que estudiamos. Os pais son os primeiros e principais educadores da fe dos seus fillos. Eles deben encargarse de guiar os primeiros pasos no proceso da fe deses nenos dende que empezan a descubrir a realidade que lles rodea. A vez que van descubrindo a realidade, deben inculcarlles o camiño de fe, espertando neles a relixiosidade que por natureza levan no seu propio ser. A catequese parroquial é un proceso de formación bíblica e doctrinal de maduración da fe. É unha etapa de maior coñecemento acerca de Deus, da nosa Igrexa e da propia comunidade parroquial. Un proceso que pretende complementar esa primeira educación relixiosa dos pais. Todos tenemos un grupo de catequesis donde tratamos temas, hablamos de la fe. Cada grupo, bueno, estamos divididos por edades y cada grupo tiene 1 o 2 catequistas. Cada domingo los catequistas nos traen algo preparado y hacemos debates o hablamos sobre ese tema. Dende esta parroquia intentan ante todo vivir preto de Deus con sinxeleza e xenerosidade. Que en esta parroquia tenemos pensado hacer varias cosas para ir mejorando cada día. Y una de esas cosas es que ir haciendo 5 cosas de la vida de un franciscano de otro país. Si de momento nos está saliendo bien. Neste momento, despois da Santa Misa, o rosario é quizás a devoción máis practicada polos fieis. Por iso, dende a parroquia dos franciscanos, intentan potenciar aínda máis o seu rezo, facendo que os máis xóvenes participen. Rezo del Santo Rosario. Ofrecemos este rosario por la paz en la unidad en el seno de las familias y desde ellas por la paz en el mundo. También para que las familias vivan la fe como un don y centro de la vida de cada día. Dende o pasado mes de outubro, son os mozos da parroquia os encargados de dirixir o rezo do Rosario cada domingo ás 7 da tarde. Pues lo que habéis visto hasta ahora pues es el trabajo de muchos años, el resultado del trabajo de muchos años en el que desde la catequesis sobre todo pues hemos un grupo de personas dedicado mucho tiempo a trabajar con los chavales, con las familias, con la gente, para al fin y al cabo pues buscar crear un espacio de comunidad a través de la parroquia, ¿no? El conseguir que la parroquia no sea simplemente un lugar, unas paredes en las que nos encontramos los domingos para ir a misa, para celebrar los sacramentos, sino que realmente sea un lugar para compartir cosas importantes de la vida, ¿no? Y que sea un punto de encuentro cada domingo y cada día que nos acercamos aquí para todos. Y gracias a eso pues tenemos hoy en día, pues más allá del número, si somos más, si somos menos, pues lo importante es que tenemos una referencia a través de Dios y a través de los hermanos que comparten todo lo que hacemos en esta parroquia. A fe é sinónimo de crer, por tanto, é a base fundamental para lograr as cousas na nosa vida, xa que cando temos a confianza en que as cousas poden ser como queremos, é o que as fai posible. Pues la fe, sobre todo, es esa adhesión incondicional a Cristo, vivirla en mi vida, intentarla vivir, ¿no? Porque muchas veces decimos que tenemos fe y a lo mejor nos falta mucho, ¿no? Como los apóstoles, Señor, auméntanos la fe. Pues a mí también me tiene que aumentarla, pero sobre todo intento vivir desde esa confianza, desde esa adhesión a Jesucristo y tratar de vivir el mensaje del Evangelio en mi vida y llevarlo a los demás, que hacer que se vea en mi vida y que se transporte a los que están cerca de mí o a mi alrededor. A Igrexa dos Franciscanos é o reflexo de que a loita ten sempre a súa recompensa, de que o traballo e o esforzo atopan resultados, de que os xóvenes saben loitar por un mundo mellor e vivir a fe dunha maneira admirable. A Igrexa dos Franciscanos é o reflexo dunha gran familia, unha familia que se implica, que vive e loita por estar preto de Cristo, por axudarse entre eles e, o máis importante, por manter viva en todo o momento a palabra de Deus. Quere que visitemos a súa parroquia, apetécelle que coñezamos o seu párroco, pois non o dubide, póñase en contacto con nós a través do teléfono 981 55 83 46, 981 55 83 46. Tamén pode escribirnos ao correo electrónico parroquias@populartvgalicia.net. Ou se o prefire, pode deixarnos unha mensaxe no Facebook do programa.